creemos que a estafa energética. Nos presentamos unha proposta fundamentalmente para proteger a posibilidad de que en Galicia teñamos un modelo energético baseado no autoconsumo, na democratización da enerxía, na de que se poida producir enerxía máis limpa, máis asequible para as familias. Pero isto hai que contextualizarlo. Para nós o contexto é o seguinte: neste país existiu a toda agora a gran estafa da electricidade, que consiste en que moi pouquiñas empresas que poseen o oligopolio deste mercado dirixen a política energética deste país cunhos mandados que traballan nos gobernos do Estado e que despois de facer os seus deberes publicando no BOE as leis que favorecen esas pouquísimas empresas e que fan que cada vez paguemos máis luz, concretamente o recibo máis caro de toda Europa, despois de facer ese traballo para estas empresas, acaben en Consello de Administración das Energéticas. Xa fixen unha lista outro día de todos os presidentes, ministros e secretarios do Estado que están traballando para as eléctricas. Por lo tanto, este é o contexto, a historia de unha gran estafa. Neste país podese ir á cadea por roubar para comer, pero os delitos millonarios perpetrados a través do Boletín Oficial do Estado non teñen castigo, teñen premio. Se algún día hai justicia, terase que procesar a todas estas persoas que perpetraron este roubo á cidadanía, a gran escala, a estafa máis grande da democracia. As consecuencias desta estafa son que desde 2006 subiu o recibo da luz para casas con o consumo doméstico un 88%, o 60% o industrial. Chegouse así a situación que neste momento o precio no Estado español é o máis caro da Unión Europea, un 32% máis que a media europea pagamos neste país, e ainda por riba, despois de pagar a enerxía máis cara de toda Europa, sabemos que temos acumulado ainda por riba un déficit tarifario, que a subestafa da gran estafa, un suposto déficit tarifario que non é tal. 27.000 millóns que din que lle debemos ás eléctricas. E nos decimos, non existe déficit tarifario. Existe sobre retribución das empresas que teñen hidráulicas e nucleares. E leo textualmente un artigo que firmaron expertos en enerxía no país. Moitas persoas con coñecemento e experiencia do sector pensamos que en realidade non existe un déficit eléctrico, un déficit tarifario eléctrico, senón un superávit de retribucións recoñecidas. O desbalance final é o mesmo, pero a consecuencia é que non hai que aumentar as tarifas, senón reducir os ingresos ás centrais hidroeléctricas e nucleares, que superan os que a regulación lle reconoceu cando realizaron os seus investimentos. Ademais, a outra subestafa da gran estafa é a fixación dos precios. E isto sí que compreiría facer un esforzo para explicarle á cidadanía como se fixan os precios da enerxía eléctrica. Os medios de comunicación, sobre todo os públicos, deberían de facer un esforzo por explicar didácticamente a todos os que pagan o recibo máis alto de luz de toda Europa como se fixan os precios. Pois ben, se fixan os precios nunhas subastas donde os que venden son os mismos que os que compran. Un fraude. Esta fixación do precio, que non fixa o coste da producción da electricidade, sino que fixa moi por riba do coste, é o que nos sube agora, e ainda onde subiu 3% máis, un 10% no que vai de ano, o precio. Un fraude total. Non hai mercado libre neste país, hai oligopolio. Pasouse dun control do Estado a un control oligopólico. 5 empresas controlan o mercado energético. Se di que as primas a renovables son as que causan o déficit. Mentira, mentira. Todas estas empresas nucleares, as grandes hidroeléctricas, recibiron bastante máis dinheiro, como por exemplo, cando se lles digo os cartos, coste de transición a competencia. Sempre se garantizan os beneficios. Pero ainda máis, tamén hai que dicirle a xente, a cidadanía, para que se entende, que tiñan que repercutir estes costes de transferencia a competencia, que eran 26.000 millóns de euros, se non recordo mal, no recibo da luz. E que estas empresas resulta que cobraron 4.000 millóns de euros de máis. E o goberno do Estado se lle pasou reclamar de 4.000 millóns de euros a estas empresas. E isto non se sabe, isto
non se quer explicarlo. Por lo tanto, dentro de este contexto, que é o contexto da gran estafa, tamén decimos que Galicia conta cunhas condicións óptimas para ter un modelo de producción de enerxía máis limpa, descentralizada, democrática, donde todos seamos propietarios do sol e do vento, que por lo que eu sei, ainda non é de ninguén, e pechando progresivamente as fontes de producción eléctrica contaminantes. O único obstáculo que temos os galegos para ter ese modelo de producción de enerxía eléctrica que ainda por riba nos saia máis barato son as políticas do goberno do Estado e as políticas da Xunta de Galicia. E non sabemos a Xunta de Galicia, este goberno, de que lado vai estar. Nas medidas que aprobou o goberno do Estado e que vimos aquí a discutir, preferiu, de novo, pasarlle a factura aos consumidores, aos contribuintes e a renovables. E o ataque chega ao autoconsumo. Claro, chegados a un punto onde se produce un abaratamento espectacular dos custos de instalación das renovables, por exemplo, o panel fotovoltaico, que pasa desde 2007 de 4 euros por vatio a 0,33 euros por vatio, en eólica un descenso non tan espectacular, pero tamén un descenso, e por outra parte, a suba do recibo da luz, moita xente opta por instalar nas súas casas ou nas súas granxas ou nos seus negocios e instalacións para producir electricidade para ser autosuficiente. Pois claro, iso significa que as eléctricas deixan de facer negocio, porque deixan de consumir na rede. Claro, para iso, para evitar que perdan negocio, porque estas empresas nunca perden, o goberno do Estado, do señor Rajoy, saca unha batería de iniciativas destinadas a imposibilitar o autoconsumo neste país. E que ni siquiera cumple as directivas europeas. Que nunca falamos das directivas europeas en términos elogiosos. Pero mire, a directiva europea 72/2009 di, as prioridades son priorización das enerxías renovables frente ás non renovables, liberdade de mercado, liberdade de establecemento para os productores, condicionalidade dos mecanismos distorsionados do libre mercado, primas ou axudas, a previa ineficacia do mercado libre para alcanzar os objetivos propostos. Quer decir, se se pode producir sin primas, darlle prioridade. Prioridade ás plantas de producción de pequeno tamaño de xeración distribuída, acceso universal a redes de distribución e transporte, transparencia nos procesos de adxudicación e de fixación de precios, separación da producción e a distribución. Claro, queren separar a quen produce de quen distribúe, para evitar o monopolio. Aquí tampouco se cumple, aquí hai Endesa producción e Endesa distribución, que son precisamente os que na subasta pujan por levantar o precio que despois nos veñen os recibos da luz. Todos estes principios son constantemente vulnerados, simplemente son os principios da Unión Europea. En cambio, en outros países como Alemania, Dinamarca, Holanda, se diferencian de España, na búsqueda do interés xeral neste caso. Nestes países se pode observar presencia masiva de paneis solares nos tellados de naves industriais, vivendas, granxas do sector lácteo, mini eólicos, presencia de pequenos aerogeneradores, eliminación progresiva da enerxía nuclear, preferencia da subministración de moitos e pequenos productores en lugar duns poucos e grandes, e preferencia pola xeración distribuída e por un doado acceso á tramitación das pequenas instalacións. En Italia e Portugal teñen procesos simplificados para que se alíe, por exemplo, un gandeiro que o recibo da luz é un coste importante da súa producción, poida poñer un mini xenerador ou paneles fotovoltaicos, pois aquí non se deixaría. En cambio, en Portugal e en Italia ten un procedimento simplificado que unha vez que presenta a solicitude, se un mes non é contestado, o silencio administrativo é positivo. Pois aquí todas as políticas van en contra do modelo que lle convén a maioría de xente de Galicia. Temos unhas condicións excepcionales para camiñar hacia ese modelo de producións sobre a base das renovables, a democratización da enerxía, o abaratamento do recibo da luz, tanto para as casas como para os sectores primarios que teñen que ser a base do desenvolvemento de Galicia. E o único obstáculo que hai son que alguén que ten responsabilidades políticas defende os privilexios das grandes eléctricas. Moito obrigado.